Oh non, esquecín do leite. Pois sí, e agora que fago? Un mercadillo de deleite, que boa sorte! Ah, a vespa virá polo mel do Eroski que cheira tan ben. Ola, que tal? Mira, que non encontro en ningún lado unha tarta de calidade e que me guste. Perdoa, pero non vas a creer as tartas que encontrei no Eroski. Tiñan tan boa pinta. Chámoche ahora. E probástelas? Iba tan cargada que ao final non poiden levar ningunha, pero levaría, Moitas grazas. Xa non perdo máis tempo. Voume para o Eroski. Adeus. Adeus. Perdoa. Que che pasou? Estás ben? Torcí no brazo, pero estou ben. A miña nai preparoume unha sorpresa increíble. Comproume lampreadas e fíxome a miña comida favorita, todo con produtos de Eroski. Que ben! Eu veño dali. Jope, canto tarda a cola. Ti canto tempo levas? Eu levo aquí xa media hora. Ola, ti canto tempo levas? Eu levo case unha hora. Ah, pois eu xa vou para o Eroski. Tardo menos e ademais compro esa tarta tan rica. Ata logo. Adeus.